Que a perspectiva de xénero é o que se traballa. De que maneira se analiza, se ten iso como objetivo e se analiza para coñecer que é o que identifican esas conductas e como aplicalas despois para desactivalas. Iso é o que se traballa ca perspectiva de xénero aplicado a calquera cousa, a calquera cousa, porque a mí me teñen dito cando non, pero que eu son de bioquímica. Non ten nada que ver o xénero con eso. Eu, sí, todo se lle pode aplicar a perspectiva de xénero. Porque todo ten unha mirada, un canon, que non ten tido, nunca tuvo en consideración a unha parte da población. Entonces, a partindo desas, sempre vai unha maneira de aplicar a perspectiva. En calquer disciplina, en calquer escenario, fixadevos, incluso para diseñar unha casa. Como está feita a cociña dunha casa? Os espacios arquitectónicos, que están só mirando as necesidades, precisamente, que casualidade. A quen se lle ocurriu poñer o forno así para ter que abaixarse? Home, o lógico é que este a altura da persona que vai facer a comida, non? Pois eso por qué? Distribuída, total, ti como nunca vas facer, non sabes? Ponla aí, queda ben, a imagen queda ben na cociña. Home, queda ben, hoxe, afortunadamente, hai un reparto xa pensando na que está na persoa que vai cociñar. Pero antes non se miraban esas necesidades.